En galego, porque no galego, eu nací en Galicia, nunca de Galicia marchei, e a min gustame moitísimo, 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 moitísimo. Hasta me gusta como se fai o café de pota. Velo aquí o estou tomando porque me gusta e porque é moi gracioso e estou encantada de estar en Galicia. Eu falo galego porque, os meus pasados todos falaban galego. Eu non... O único que cando íbamos á escola que éramos pequeniños facíamos falar castellano, pero non aprendemos, falábamos así a medias. Pero o meu é o galego, claro. Pois que sei, pareceríanos que da aldea que non éramos importantes, como do pueblo, non que sei. Falando castellano que éramos máis xente. Se non falabas castellano, eras unha paleta, eras unha tonta e non sabías nada máis, que había que falar todo castellano. Eu non me aprofundo nada de chegar a un banco ou unha farmacia ou un médico ou se ia falar en gallego. E todo o mundo, hai como contesten algún castellano, pero normalmente todos falan en gallego. A xente se algo importante non é como antes. A xente importante fala todo en gallego. Eu antes vivía en Carboeiro, vivín toda unha vida, e agora vim para aquí, para Silleda, e sigo falando galego, e o meu é o galego, e non ten cambio ningún de vir da aldea para o pueblo. Todo o mundo fala galego como se debe de falar. Eu teño netos, e claro, os netos falan castellano, porque criaron algo na Coruña, por aí, pero eu na casa todo gallego, todo gallego. Entendo, eu quero que aprendan o gallego, estamos en Galicia, que imos aprender logo. Eu non falo con ninguén castellano, porque eu falo o galego, e se vexo que non o comprenden, falo moito e despacio, e con moito cuidado. Porque ahora mesmo teño un romanés comendo na casa, eu falo o gallego, pero, para que o comprenda con moito cuidado. E ele compréndeme. Claro, porque a Nora é de fora, é valenciana, e esforza-se moito para aprender o entende xa todo o gallego, pero falar é máis complicado falar, por iso os nenos tamén tiran ali ao castellano. Pero na aldea, cando veñen á aldea, é todo gallego, cando vou á casa deles tamén falo todo gallego. A min iso parece unha presumidura. Parece-me así de xente que se quere dar máis importancia, máis señorita, pero hai un pero grande. Cal? De que cada un na terra dos lobos hai que obviar como a todos. Entonces, és de Galicia, non te debes avergonzar de ser de Galicia, non te debes avergonzar de falar o galego. Pois eu non sei, nas aldeas, por exemplo, falas todo gallego. Non lle vai falar ás vacas en castellano, que igual non te entenden. Porque eu mesmo tiña uns compañeiros que, por exemplo, que a xente de fora falan castelán por se dar a importancia. Sin embargo, entre eles falan todos o castelán. Sin embargo, que a xente de fora falan o galego, para como a quen, pois tamén somos galegos. Pero a idea deles é o castelán. E vai por Dios. Cando escoitei primeira vez o galego, partíame así. Era unha novidade. A verdade que non. Antes todo era castellano. E agora xa non é novidade ninguna, porque o que falan é algo diferente, porque en Galicia en cada sitio falase diferentes cousas, diferente acento. Pero parece-me ben que todo o mundo falara gallego, respetar a nosa lengua. Por exemplo, cando lle sentín chamar ao pulpo, sentín chamar polvo, eu non sabía que era, a verdade. E despois outra cousa tamén que me fixo bastante gracia, que eu non sabía que era, non lembras. Antes, por exemplo, dicías non recordas.
Ya, agora di non lembras. E vos sabedes que oístes falar unha vez do bilingüismo? Se vos digo bilingüismo, que pensades que é? Será falar dos idiomas ou que? Non sei, os meus fillos penso que toda a vida falarán o galego como eu. Non sei, eu penso que hai unha temporada aumentará moito o galego, eu penso que seguirá indo para diante. Non sei. Depende de... Eu hoxe en día fui a unha oficina, parecíame que non entendía o gallego, e dixo, non, fálame en gallego que eu entenderei perfectamente. Así que agora podes ir a calquera sitio que non te podes avergonzar de ninguén de falar gallego. Eu teño unha sobrinha que marchou a estudiar lá a Cataluña e ten o problema que non entende o catalán e ten que estudiar, ten que falar catalán. Así que os que veñan para Galicia que fagan igual, que lle fagan falar o gallego, que sean estranxeiros.